tema é que imos tocar con instrumentos do Pórtico da Gloria. Bleuén está preparando a arpa do Mestre Mateo, a encordada con cordas de ouro. Pancho está preparando a fídula en oito, un tipo de fídula do Pórtico da Gloria. María ten a fídula en forma oval, outra das fídulas propias da Orquesta do Pórtico. E Ichaso ten pois outra fídula que vai tocar tipo como se fose unha guitarra medieval. Ben, preparados para viver unha pequena experiencia medieval, imos tocar algunhas das cantigas de Santa María. Na época de Alfonso X Sabio, a corte era itineranta. Os reis viven en lugares fixos, pero na Idade Media a corte, pois un día estaba, imaginade, vos estaba en Valladolid, outro día o rei viña ata Santiago de Compostela, outro día pois baixaban hacia Murcia. Entón, os instrumentos eran tamén instrumentos itinerantes, os instrumentos medievais eran máis pequenos, estaban feitos para viaxar. Despois, cando todo isto asentouse en grandes castelos, en grandes lugares, os instrumentos, a arpa pasou a ser algo máis parecido a outra arpa que temble Bleuén, ¿no? Así que, imos pechar os ollos, imos pensar que estamos con Alfonso X, seus amigos e amigas, aí nun castelo, por exemplo, no castelo de Maceda, onde dice que Alfonso X aprendeu a falar o galego. Son as cantigas de Santa María.